La venganza familiar. Había una vez un hombre llamado Adrián que tenía una hija de nombre Sheila. O pai bebera tres botellas de vodka, estaba muy borracho. Por la noche, los dos fueron al cementerio para pôr flores a su abuelo. O pai estaba tan borracho que colleó una pala y de uña en la cabeza. Y para que ninguém lo soubera, enterró uno. O pai foi a súa casa e dormiu. O día seguinte, espertou e non recordaba nada. Buscou a filla todo o día, pero non aparecía. Pola noite, petou alguén na porta. O pai foi mirar quen era, pero non había ninguén. Entón, o pai saiu cun coitelo na man. Escoitou unha voz que decía: "Matarei". O pai púxose moi nervioso e dixo: "Quén está aí?" "Son alguén que quere vengarse de ti". Apareceu a súa muller convertida en zombi e o home dixo: "Que che pasou, cariño?" E a muller respondeulle: "Agora xa non importa. O único que sei é que che vou matar. Nunca me collerás". E a nai e a fillo convertiron todo o pobo en zombis. O home correu a súa casa e deulle a un botón e abriuse unha cova secreta. Collou un tanque que tiña agochado dende fai 10 anos. De repente apareceu un zombi dentro, cuberto de sangue e cos ollos cosidos. "Ah, quen eres?", dixo Adrián. "Son o teu irmán, Bruno". "Se ti estabas morto". "Resucitei, ha ha, e agora veño por ti". "Oh, non!" Escapou ao seu laboratorio para poder facer un antídoto. Pero cando xa o tiña rematado, caíulle e rompeu. Por desgraza, xa non tiña máis ingredientes. Pero Adrián, que era de profesión químico, fixo outro tipo de poción para ser máis forte e vencer aos zombis. Pero este non era o seu día de sorte. Trabucouse nun ingrediente e transformouse en zombi. Para sempre.